Correndo ou por carreira? Vale, pois, a ver, comenzamos, obrigado porque, 20 de xullo non é así o día máis, hai moitas cousas por aí, moitas festas e demais, e tamén, pois, obrigado a Antón por vir, que houve unha serie de dificultades realmente na organización da xornada, e entón, iso que exixe de primeiras. E a ver, eu estou especialmente interesado neste encontro e tamén entre Antón concretamente aquí, porque, bueno, por dúas cousas, unha por, digamos, a súa experiencia como militante no independentismo e tamén vai moi enlazado, e isto non é moi común, co seu papel como historiador, digamos, non? Porque Antón tamén é doutor en historia. Entón, digamos que tú podes, se me equivoco, o me extendo, me dixo, pero Antón, digamos que empeza a militar ou milita nun momento nos anos 2000 en que o independentismo máis autónomo, pois está mirando un pouco lógicas e estrategias políticas e demais que se está facendo, digamos, noutros puntos de Europa, sobre todo, non? Está aí todo o movimento de antiglobalización, autonomía italiana, é dicir, cosas que nos van sonando e que aquí non acababan de entrar, e todo isto súmase tamén a un interese que nace concretamente deste movimento, digamos, polas prácticas que nos dicemos libertarias, mas que pode ser comunais ou como queira, non? Pero, digamos, por prácticas galegas tradicionais que non estaban sendo actualizadas ou que se pensaban como algo que xa non existía ou así, non? E aí un pouco, ese un pouco como caldo de cultivo donde se forma toda unha xeración de militantes do independentismo galego, que falará el mellor disto, e tamén o que queríamos que Antón un pouco nos comentase é como un pouco se recolle, como hai todo un proxecto, digamos, de recoller esas prácticas libertarias máis de onde, que se dice no título, e aplicarlas un pouco ao estado de cousas do actual, non? No caso dos primeiros anos 2000, que xa é outro mundo do que o 2024, mas que nos, en fin, temos moito interese nestes temas, non? Eu mesmo, desde Ardora, desde que sacáramos este libriño, e Antón tamén falará destes libriños que hai aquí da Escola Popular Galega, e, bueno, esta é un pouco a idea para que queríamos que veis Antón, e nada, xa, que o diga ele. Bon día, estou moi agradecido de que me teñades chamado para esta palestra, porque teño a idea de que hai unha bagaxe de experiencia e de pensamento que quedou no congelador por circunstancias históricas e que é hora de recuperar e de poñer en común e debater. E comentaba xa cando me chamou que eu participei dunha experiencia aproximadamente hai 15 anos chamada Escola Popular Galega, que noutras coordenadas ideolóxicas non exactamente as vosas, pero defendía o espírito que penso que vos defendedes, non? Que coñecer a produción intelectual, digamos, elevada, non no sentido do elitismo, sino a produción intelectual profunda, traer aos movimentos populares, fundila ca práctica e poñer a cara, non? A Escola Popular naceu alrededor do 2008, se non me equivoco, 2009, despois por causa da represión, da que falarei despois, da represión do Estado español, pois desapareceu. Foi, digamos, unha vítima lateral tamén da Audiencia Nacional, non? O
que puxo aquí xa na mesa son bellas edicións que se mantiveron nos arquivos e que ligan moi ben coa palestra de hoxe. Entón, a min o que se me pediu aquí foi facer como unha especie de dupla historia que se solapa ou que se complementa, non? Por unha parte, unha historia panorámica de como se relacionaba o noso país na etapa premoderna ou precapitalista coa dinámica comunitaria, como se relacionaba con prácticas de axuda mutua, defensa territorial, autoxestión, con moitas aspas, vale? Como iso aguantou no noso país ata tempos moi recentes. Esa é unha primeira historia, como na liña do que comentaba Xan, nos primeiros 2000, o independentismo intenta conectar con esta tradición que fora en xeral despreciada pola dereita e pola esquerda e dicer que podemos aproveitar isto, que podemos aproveitar a tradición parroquial, dos montes comunais, da defensa do territorio, etc. Non? De formas non mercantís de vida, non mediadas polo dinheiro. E iso sucedeu pois hai aproximadamente 20 anos, comezou a suceder. Non? Entón, eu creo que na política ou nos movimentos sociais tan importante como a cuestión que se pon encima da mesa é de onde xurde esta cuestión, por que un grupo de militantes de 20 e poucos anos, máis ou menos como os que tedes aquí, que vexo parte dos presentes nesta sala, por que un grupo de militantes de 20 e pico anos se reúnen e din vamos a explotar esta liña de pensamento e esta liña práctica, porque era tan necesario. Bueno, pois a necesidade viña do seguinte. Nós partimos dun movimento nacido nos anos 70, que é un movimento galego autóctono, pero que se nutre dunhas coordenadas internacionais que eu supoño que coñecedes, que podemos chamar insurreccionais, rupturistas ou revolucionarios, que se dan en toda a Europa Occidental e tamén en América Latina. Non? Un movimento que basicamente entende que para que unha causa popular progrese, aparte de organizar masa social, esa masa social hai que conducila fora do espazo da contenda electoral e focala nunha dinámica de enfrentamento co Estado. Iso existe en todas partes. Nos anos 70, cada país ten a súa versión, e na Galiza empezase a ensaiar. Entón, estes movimentos, en xeral, tiñan como notas comuns, que nacían nunha sociedade con unha clase obreira moi forte, vale? Unha clase obreira, sobre todo unha clase obreira industrial moi forte, nacían nunha sociedade que era capaz de producir ou de xenerar uns niveis de compromiso altos, até o punto de que parte deses movimentos estaban dispostos a poñer a carne ao asador e prácticamente a vida pola causa, e no que, digamos, a política e a idea, eso no anarquismo creo que vos é común, digamos que era o elemento organizador da vida das persoas. Non? Está a idea, está a causa, está este movimento que temos que construir, todo o resto, pois, aí está, pero dunha maneira secundaria. Bueno, entón, a xeración que comeza a militar a finais dos 90 ou a primeiros dos 2000 ve que todas estas nocións cercadas dos 70 cada vez se van debilitando máis e máis e máis. Por que se van debilitando? Bueno, debateremos ao final, pero hai varias causas, non? Pois a clase obreira debilítase, por lo menos a nivel de conciencia de clase, a sociedade de consumo instálase, o neoliberalismo empeza a fragmentar as dinámicas comunitarias, a noción de loita electoral empeza a devorar todo o espectro político, entón o único horizonte posible de transformar é gañar eleccións ou conseguir maiorías parlamentarias. Bueno, entón, pois no independentismo, toda esta reflexión de dizer como facemos nós para que un movimento popular teña unhas bases firmes e se apoien experiencias comunitarias que duren no tempo e que permita ampliar e ao mesmo tempo facer sólido isto que temos. A conclusión foi que non era suficiente seguir o esquema clásico de partido e sindicato, bueno, se viña sobre todo a tradición marxista, menos anarquista, pero basicamente ese o guión que mantiña a esquerda marxista en Europa, máis ou menos mayoritaria, e iso non era suficiente. Entón, dicíamos como chegar a esferas da vida que se nos escapan porque cada vez están máis en mans do individualismo, das dinámicas de consumo, e, bueno, e a partir desa reflexión é como empezan a surgir toda unha serie de iniciativas organizativas, algunhas felizmente vivas, que son fundamentalmente os centros sociais, medios de comunicación autoxeridos, iniciativas de formación de base como esta Escola Popular,
grupos de tempo libre, montañismo, lacer, etc. Eso foi a nosa achega xenuína naquele tempo. Esa achega foi acompañada de unha reflexión, como vos dicía, sobre o pasado, que nos pode ofrecer a sociedade tradicional galega que mantivo prácticamente ata os anos 60, ata os anos 70, formas de vida colectiva tan intensas. Bueno, a experiencia chegou a onde chegou. Hai un elemento determinante que explica que esta experiencia se debilitase, que foi a represión. Non sei, aquí hai xente moi nova, pero supoño que si tenes mergullado un poquinho nos arquivos, sabedes que desde aproximadamente primeiros anos 10 a Audiencia Nacional decídese a desarticular o independentismo galego, encarcela a varios militantes, aplica a lei antiterrorista, o independentismo é un movimento cuantitativamente pequeno e as estructuras van se resentindo, a desmoralización vai aos seus efectos, digamos que se produce como unha especie de replegamento. Esa é a visión máis superficial das cousas, pero é importante ir ao pano de que acontece para que estas dinámicas comunitarias que intentamos rescatar non desaparezcan, pero si se vayan encollendo e se vayan limitando. Bueno, eu penso que aí, interesante que no coloquio que o poñamos en común, eu penso que o que sufrimos nós como movimento é o que sufren todos os movimentos sociais, que son os efeitos do neoliberalismo, do capitalismo seródio, terminal na súa fase extrema, que son auténticos disolventes. Eu vivo un pequeno paréntese porque, por a miña estancia en prisión, perdo moitas cousas. Eu non foi un período moi longo, pero eu entro nun mundo sin redes sociais, sin WhatsApp, sin telefonía móvil generalizada, tal como concebemos hoxe, e saio xa neste mundo posmoderno, entre aspas, que temos hoxe, pero detecto que o compromiso individual das causas disminúe, a dificultade para establecer colectivos que perduren no tempo é moito maior, a intermitencia dos proxectos é continua, a saúde mental entendida como un problema social aparece encima da mesa, cousa que antes non existía, a conciencia de que o sufrimento nos impide participar públicamente na vida, nos impide ou nos dificulta participar nas causas. E digamos que o panorama, sin ser desalentador, porque non son un absoluto pesimista, sí que o panorama é radicalmente distinto, non? Como se estivésemos no medio dun turbillón que cambia todas as claves. Entón, que valor teñen estas experiencias que non rescatamos? Que valor teñen as experiencias contemporáneas e que valor teñen as experiencias recuadas no tempo? Eu penso que o valor mantense intacto, pero digamos que encima da mesa aparecen dúas realidades novas que antes non nos condicionaban para poñelas en práctica. E unha é a seguinte: a vida, ainda que quizáis materialmente sexa máis cómoda que nos 70, ou que nos 90, ou que nos 2000, nos digo que hai maior opulencia material, non? Que dispoñemos de máis artefactos tecnológicos, voos baratos, produtos manufacturados a pesar da inflación, ainda que a vida aparentemente máis fácil, está máis adozada. É certo que a base política e militante das comunidades ten que dedicar máis e máis tempo á supervivencia, pola cuestión do traballo precario, da falta de horizontes vitais, da incerteza. E tamén é certo que a noción de combate á adversidade que nos herdáramos dos 70, que nos 70 herdaran dos 40, que era fundamental na esquerda, tamén se debilitou. É dicir, non só se debilitou o factor objetivo de como vivimos, sino o factor subjetivo de como enfrentamos a vida. Eu aí sí que penso que a extrema dereita está facendo unha utilización moi inteligente desta polémica, non? Cando a extrema dereita di que se perdeu a cultura do esforzo e que a xente quere vivir das paguitas, por este discurso, como digan, populista. A resposta é demagóxica, pero a raíz da cuestión é certa. É dicir, nos movimentos sociais e políticos da esquerda, a noción de esforzo, de compromiso, de combate á adversidade, de ben común por encima do ben individual, era capital, era a columna vertebral de todo o proxecto. Entón, iso, froito da ideoloxía neoliberal, foi infiltrando nos movimentos, da igual que sexan moderados, centrais, radicais, non importa, e foi nos corroendo. Entón, conclusión primeira,
é máis difícil activar proxectos comunitarios, penso, poñer a andar un proxecto. E non só poñer a andar, facer que dure, refiro-me que dure décadas, non que dure 3 anos, nin 4, que dure décadas, é un objetivo cada vez máis ambicioso. Por unha parte, iso. E, por outra, tamén a noción de vida privada, entendida como ese espazo da nosa existencia que, bueno, que non depende ni do comunal, ni do público, ni do político. O meu espazo de ter unha parcela reducida das persoas foi medrando ata invadir o colectivo. Entón, podemos debatelo, é interesante, non? Até que punto o público debe ocupar máis espazo que o privado, até que punto debemos diferenciar os ámbitos. Eu penso que os debemos diferenciar. Eu defendo a existencia da vida privada, pero o capitalismo funciona precisamente para que a nosa vida privada sexa o centro de existencia con independencia do que acontece fora. De feito, os anglosaxóns elaboraron este termo que se chama nesting, que coñecedes, que é meterse na casa, trincherarse como a pantalla e construir a túa propia realidade. E isto tamén foi unha dinámica que se fixo oficiosa, digamos, no noso mundo, e que resulta totalmente incompatible coas prácticas de esquerda, entendo eu, porque a esquerda entende fundamentalmente que a raíz non de todos os problemas, pero de grande parte dos problemas é pública e colectiva, é na arena pública onde se disputan as hegemonías e onde se cambian as correlacións de forzas. Entón, concluindo e dando paso ao debate, eu penso que a Galiza ten unha tradición moi rica, moi importante, a ter unha licencia superior aos dos países do noso contorno, pola nosa evolución histórica, porque nos modernizamos máis tarde de outra maneira, unha tradición a recuperar. Eu penso que a palabra tradición ou a palabra conservadorismo, ambas palabras, poden ser resignificadas desde a esquerda. De feito, puro azar, teño aquí o libro da Escola Popular, que extracta unha cita de Günter Anders, un pensador antinuclear alemán, e vou a citar. Günter Anders di: chegamos a tal ponto na historia da humanidade, refírese á Guerra Fría e a ameaza nuclear, que quixera declararme un conservador, entre aspas, en materia ontolóxica, porque o que importa hoxe, por primeira vez na nosa historia, é conservar o mundo antes que transformar. Bueno, na etapa de Günter Anders, o risco era de ferración nuclear, hoxe tamén o é, se sabemos en que contexto internacional estamos, pero hoxe súmase a crise ambiental e a crise climática. Entón penso que a palabra conservador é pertinente desde a esquerda. Tamén penso que a palabra tradición é legítimamente recuperada por nós, no sentido de que para que existan estruturas sociais e políticas que funcionen, ten que haber alicerces comunitarios na sociedade que son previos a nós. E con iso falo da parroquia, con iso falo da comarca, con iso falo dos grupos veciñais do barrio nas cidades, etc. Por tanto, a bagaxe está aí. A bagaxe do independentismo da primeira década do 21 penso que igualmente valiosa. Comentaba a Cristian que, claro, como é tan recente, está fresca e os seus protagonistas están vivos, pois parece que non é historia, é casi jornalismo, máis que historia, pero convén ir a poñendo en papel. Porque, de outra maneira, os coñecimentos corren o risco de perderse e a experiencia directa dos seus protagonistas tamén. Agora, esta bagaxe valiosa da que falamos colócasenos encima dun panorama que é totalmente novedoso, un panorama, unha forma de relacionarse, de vivir a política, de vivir o mundo laboral, de vivir a vida personal, que non ten moito que ver co que está vigente hai 20 anos. Entón, o reto pode ser vos, o movimento libertario, pode ser o movimento independentista, pero todas as persoas interesadas en recuperar o espazo público a marxe das institucións do Estado, o reto vai ser como encaixamos todo isto, como lle damos nova forma nestes anos 20. E aí me gustaría que entráramos en debate. Obrigado. Vale, a ver, non sei como preferides facer, tengo que... Bueno, claro, temos cousas que así que preguntar, o que comentar, o que discrepar, etc. Eu tamén, entón, podemos así, se non sei nada, como digo eu, pues vamos a ver se depois aplicamos un pouco.
que a mí particularmente me interesaron e se agora algún ten que retirar algún deses filos, non? Pero a mí hai unha cosa que me ocupa moito tempo tamén por o meu traballo e demais, que digamos unha falta de produción de conhecimento dos movimentos sociais, en concreto galegos, e todo un descoñecemento, mesmo das persoas que están dentro dos movimentos sociais, en micro espazos, que non teñen de onde tirar esa información, ¿no? E por tanto que tampouco se pode planificar estrategias de acción, etc. ¿no? Outra cuestión que a mí me arranca moito na cabeza, insisto, para tirar de filos, é a cuestión dos prazos, da táctica e estrategia, non? Digamos. É certo, comparto esta cuestión que dicía Antón, de que é difícil organizar proxectos a longo prazo, a medio longo prazo, e aínda que tamén é certo que non responde, creo, só a unha cuestión do mundo de hoxe, sino a lógica dos movimentos en sí. É dicir, que os propios movimentos que nacen nos anos 2000 teñen lógicas de fotografismo, non? A propia palabra do movimento non é un pouco iso, o movimento para coller outra postura, é dicir, entón é moi curto, moi rompedor, e no máximo que até agora comentaba antes o do antiglobalización e tal. En feito, hoxe, nestes días de 23 anos, son os días que está vendo hostias en Xénova, hoxe matan a Carlo Giuliani, non? Todo iso cambiou o mundo, mas é certo que morreron. Sí, acabou aí, non? Entón tamén é unha lógica dos movimentos bastante habitual, e que xera moitos esforzos tirados, os libros da escola galega que fican nun armacén, unha reflexión fortísima que non sabes ben como estruturar, que se bota para atrás e demais. E xa por acabar a cuestión da tradición, da recuperación da tradición, etc. Unha cousa que personalmente, que podría ser que tiven así como militancia dupla como os galeguistas destes anos 30, que estaban como na CNT e no Partido Galeguista. Claro, a min o que vira tamén onde eu facía militancia dentro do movimento libertario, vamos dizer así, anarquismos e tal, é que había, senón un descoñecemento, recoñezamos tamén moitas veces unha especie de non gostar do tema tradicional, por entendelo por unha cuestión, se queres, folclórica, no sentido de desactivación política. O sea, folclore como iso, como desactivar políticamente prácticas tradicionais, non? E eu estou moi nesa onda que comezamos vos de resignificar as prácticas tradicionais e non folclorizadas, nese sentido de desactivadas políticamente. Para ver máis. Quero preguntar por que consideras que os proxectos deben perdurar, Antón? No sentido, quizás non proxectos, pero movimentos ten sentido, pero por que os proxectos deben perdurar? Por que é necesario nivel de estrategia? Porque a veces xa un pouco rompe, non? Bueno, yo comento esta cuestión e despois vou desexar. O traballo que fixo, por exemplo, o traballo de españolización, que fixo a Selección Española de Fútbol, en un día equivale, quizáis, e quedome corto, ao traballo de independentistas facendo propaganda de rúa durante 15 anos. Diariamente. Eu acórdome que cando preguntas a militantes independentistas dos 90, tú por que entraches? Eu entrei porque, mira, cando estaba no instituto salía e vía moitos coruñeses, por certo, foi un foco importante. Eu entraba e salía e vía unhas pintadas en portugués que poñían Galicia non en España e preguntábame cousas e despois cheguei á universidade. O que a nós nos parece un traballo inxente en intensidade e inxente en duración pola forma das cousas, vai como o Estado e as grandes compañías. Entón, por unha cuestión de coordinación de forzas, nós precisamos
non sei, eso unha, pero iso non é a maior razón. A maior razón, penso eu, que unha sociedade que funciona en todas as ordes é unha sociedade que acumula tradición e que lle pasa aos fillos ou as fillas elexas por esa tradición, reformúlana. Eu estou aquí porque teño uns antepasados que militaron, que me pasaron algo, eles recibiron dos anos 50, seguramente recibiron dos anos 20. Entón, o problema de que se corta a tradición é de que moitas cousas que debían ser evidentes pois deixan de ser. Por exemplo, eu formeime como historiador. A min na universidade dicíame, bueno, pois os pasos para fazer unha tese son estes casos. Eu como novo historiador podo rebotar, como teño que facer os novos, como tenes que facer os novos, pois novas, tenes que collerme e dicir, non, estás anticuado, estás oxidado, pero partindo do que eu digo. O problema é que chega un rapaz agora, coruñés, un rapaz de 15 anos, e digo, bueno, quero comenzar a militar. Vou facer unha reunión con 4 rapaces. Como se fai unha reunión? Que é un orden do día? Que medidas de seguridade hai que tomar? Que me pode facer a Guardia Civil? Millor que xo digo. Non, millor non, fundamental que xo digo. Si non, que... Entón, cortar a tradición é cortocircuitar. Por iso teñe que durar. Agora, o que dis ti, concordo nun punto, ou algo podo intuir no que dis. Os proxectos a veces apodrecen, as dinámicas persoais son viciadas, fanse inerciais, só saben facer o que fixeron toda a vida, son como unha especie de cofradía destas de Semana Santa de Peña. Tal día salimos, sacamos os estandartes, volvemos, etc. Hai ese risco. Pero se se quer superar iso, hai que superarlo desde dentro, non desde fora, sabes? Dicir, oi, isto está oxidado, vamos a dar unha volta. Non desde fora, porque desde fora dá a impresión de, a veces pasa de mí falando con xente nova, hoxe poderíamos facer tal historia, pero que mellor se será facer desde os anos 70. Que podemos facer un comedor popular. Mira, pero se xa existía en Italia nos anos 70, esta experiencia acabou así. Iso por unha parte. Despois, a cuestión da adversidade, unha cousa que me sorprende da xente nova, por exemplo, un compañero clave vello, que non, é que claro, é que a precariedade laboral, e o problema da ansiedade, da saúde mental, da falta de horizontes, é certo, porque o sufrimento é sufrimento e hai que darlle o reconhecimento que ten o sufrimento. Pero que se non nos comparamos co que pasou a xeración dos nosos pais, a xeración dos nosos avós, por non falar dos nosos bisavós, a nosa situación é de risa. Con todos os respectos ao noso sufrimento, non estou dicindo que o sufrimento sexa máis importante que outro. Pero só a experiencia histórica nos dá iso. Non, é que fulanito estivo 5 anos na prisión, que tiña só unha visita a semana, claro, pero nos anos 40 arrancaban as uñas e reventaban, facían descubrir todos os dedos. Non quere dicir que o sufrimento non conta, pero a historia e a experiencia dá perspectiva, dá serenidade. Entón, penso que a experiencia é fundamental. Precisamente porque o Estado español disolve as organizacións, porque as dinamita desde dentro, porque o intenta, porque as ilegaliza, por iso, porque o sabe perfectamente que hai que cortar a tradición. E, bueno, ese outro sentido da palabra tradición, non a tradición étnica, sino a tradición política. Eu digo porque veño un movimento que naceu nos anos 70 precisamente pola nosa incompetencia e pola represión, é incapaz de manterse inteiro moito tempo, ten que refacerse durante 50 anos. Entón son moi sensible a iso. Penso, non coñezo moi o anarquismo, pero penso que lle pasa algo parecido, non? Está enlazando co que di a cuestión de xa, eu diferencio movimentos que son, digamos, a palabra é imprecisa, ten dúas acepcións. Está un movimento que é como a reacción, entre aspas, espontánea a un feito, pois a unha cimeira anticolonización, pode ser un movimento nunca máis en relación ao prestige, pode ser un movimento feminista que responde a un cambio na relación dos xéneros, a unha revolución dos xéneros. Existe un movimento que, como eu me eduquei, que é unha tradición leninista, non é que eu siga nesa tradición, pero hai achegas clásicas que son importantes, que é un movimento de unha planificación estratégica do cambio. Nós somos estes, vamos a estar unhas décadas, vamos a pasar este testemunho, e ese testemunho será pasado sobre. Eu así concibo a intervención política. Non é a única forma de concebida, podes concebida dicindo, bueno, hai unha injustiza, eu saio e respondo a injustiza. E despois, cando a injustiza se supera, pois bom, perfecto, e as sociedades sanas fan iso. Pero non é o que eu entendo por movimento organizado. O movimento organizado é un plan estratégico de décadas. Niso, quero dicir, estes
Pequenos grupos creo que traballan máis esas claves, porque pois unha movimentación de 20.000 persoas, non están 20.000 persoas pensando nun horizonte estratégico, están pois por motivos moi distintos. Uns porque se sinten humillados, outros porque queren cobrar unha indemnización, outros porque vai o grupo distinto con eles. 1000 motivos, todos nobles, pero é distinto. Ten razón xa, a palabra moi imprecisa, movimento, non? Dicíase antes, MLNV, non? Que era un pouco para un paradigma en Europa. Movimento de Liberación Nacional Vasco era como un estado casi extraoficial, non? Con todos os seus departamentos, pum, pum, pum. Así entendíamos nos programas movimientos. O Movimento Comunista Internacional tamén. Era un lobby internacional a favor da URSS ou de chinos. Vale. Así o consigo, sacando de todos os aspectos, si queres máis siniestros ou máis conceptos que tamén os temos. Pero eu estou falando nestas claves. Porque se falamos nas claves do espontáneo, pois, o que veña de injusto, saímos e respostamos. Vale? Pero é outra cousa. Sobre o que falabas antes dos ciclos que hai e demais das organizacións sociais e todo iso, máis centrado xusto no que pasa cando ao movimento social a represión ataca tan forte como para desorganizalo absolutamente. Que o que se pode facer, como a miña pregunta é a tua experiencia, que se pode facer dende o que fala todo, da xente nova que chegamos a esos movimentos sociais e que literalmente a mí pasou, eu sei que vai mal no día, e como son esos puntos de absurdez, de xa non só non ter a tua propia historia, de non ter testigos ou non ter xente que te ensina as cousas, que se fai para intentar manter, como pasar esa antorcha, xa de movimientos vascos que foi a asamblea, a coñecer a tua propia historia, a coñecer pois os exemplos que hai na tua propia cidade sobre os movimentos, iso, como facer perdurar os coñecementos xeracionalmente, sabendo que tamén, a parte dos golpes da represión, tamén hai esos ciclos nos que a xente entra, sae e todo. Eu non teño resposta, porque é unha pregunta moi ampla, pero sí que un elemento moi importante da transmisión, eu penso que no anarquismo eso sabedes moito máis, por lo que pasou a CNT na posguerra, por exemplo, é o encontro físico. Porque a formación política, por nosa que eu coñecín, os que sodes, digamos, nativos digitais, comentad que se distinto. Pero a tradición política foi física e informal. Non foi dicir, no, vamos reunir aquí un orden do día para... Non. Vamos quedar, vamos ir ao monte, vamos falar de política durante horas, vamos intercambiar pareceres, vamos falar do persoal, vamos falar do político. E aí é como se transmite unha tradición. Por lo que sei o anarquismo, que non sei moito, na posguerra galega foi así, verdad? Eu supoño, bueno, o comunismo está estudado, e foi, bueno, os militantes que coincidían nos casteleiros, ou no exército, así como se organizaban en células, pero, digamos, todo ese traballo subterráneo. Claro, isto non apareceu na palestra máis que de maneira velada, que o... É terrible decirlo, pero o mundo físico está ameazado. É dicir, xa non compramos físicamente, a veces non temos nin relacións afectivas físicamente, non discutimos de política físicamente, o sea, é terrible, bueno, é terrible, é super novedoso. Entón, eu faría unha correlación entre o grau de continuidade dos proxectos e da lealdade e o que se encontra sempre recogido. Bueno, é un dos temas que tratadas neste libro de Ardora, non? A cuestión de realizar as prácticas no territorio, bueno, o territorio físico, non é o Instagram, nin o Twitter, nin de que eso poden ser de todo. Entón, non respondo a tua pregunta porque a tua pregunta é moi ampla e quen o sabe, non? Pero sí que esa sí que é unha condición previa para todo o demais. Entón, eu na miña experiencia, cando me atopo militantes de hai anos, 15 ou 20 anos, que tal? Por exemplo, aquí en Coruña, pode ser en Coruña, pode ser en Vigo, que tal? Como che vai? E o primeiro síntoma de desinterese total pola política non é dicir es marxista ou es anarquista ou militas en tal, hai aquela xente que non sei nada de. Claro, aí fallaba. É como se tives unha parroquia rural e o veciño daquele outeiro, ai non sei tú. De que non sei de que traballa. Eso é a vida dos chalés adosados. Non sei se aquí en Coruña todo ese fenómeno nos arredores. En Santiago, son de Santiago, témolo moito. Que vive aí? Ai, parece que un que traballa na TVG, pero non sei. Nunca, no, na casa del non entro, non. Ui, non. Pois eso temos o correlato político. E tal persona, ai, non sei, que tal lleva? Ah, está emigrado. Ese é un síntoma de descomposición.
Porque quere dicir, non que me dá igual a organización política na que militaba, é que ese tipo importa moito. Iso é un pouco que vos podo dicir. Bueno, me identifico un poco por la idade, Sí, sí. sí, me refiero. Me voy a comentar un poco, justamente, que la gente no va a ver, ¿vale? Como las ideas, y sí que creo que conmigo, a veces, bueno, los de ellos, las de ellas, ¿no? Que estamos ahí, que nos hemos acomodado un poco de forma aburguesa. Es decir, pero bueno, voy a decir, es un trabajo social, trabajo de servicios sociales, Sí. trabajo en un concello, entidad pública, no sé, que está aquí que lo sea, vaya parte de lo que realmente a institución. Esto también en Madrid, Sí. ahora que también aquí. Como digo, lo está haciendo. ¿Qué pasa? Que personas que al final te conoces y que sabes que realmente llega el momento de la jubilación, sentidos, yo no quiero saber nada. Trata de uso, no se me queda de jubilación, no me voy a complicar la vida. Entonces, y al final ves que la gente lo único que está pensando es viajar. Es decir, el viaje de un inserso, viajes, es decir, pero es gente que realmente dice, ¿cómo podemos llegar? Es decir, incluso, bueno, sí que es cierto que, por ejemplo, las personas, que a mellor, que me llaman muchísima atención, ¿vale? No puedo decir nombres, pero me llaman muchísima atención. A nivel de asociación, y a mellor de viviendas además de tal, una de las cosas que me llamó la atención es, que claro, el ideal que comentar eso, es que eso de clase media. Claro, clase media, ¿a qué te refieres? Es decir, que al final, incluso gente con dos ideales, es decir, la parte económica la queda, esa es la cuenta. Entonces, yo creo que también a gente es decir, a gente que al final nos hemos acomodado a tener un sueldo y a tener una pensión, y como sabemos que lo viejo uno, pues nadie te vaya a recoger, pues al final a trincheras, y al final tampoco, es decir, que también nos retiramos un poco, ¿no? De este espacio público. No solamente que el espacio público sea una amenaza, porque no es una amenaza, pero que también a veces eso no nos apetece. Es decir, se nos retiramos porque es muy cansado. Sí, por lo que decíamos antes, que o espazo privado aumenta cada vez con máis ofertas, non? O que dicías ti, non sei por que de xa un fin de semana a Roma, sería unha cousa de millonarios. E agora fai non clase obreiras, cando podo fai. Teño amigos de clase obreiras que, bueno, pum. Entón, se non está Netflix, se non está Tinder, se non está, todo está para que a nosa vida, bueno, as propias redes sociais, para meternos aí. De todas maneiras, na túa xeración, eu penso, na miña, había unha expectativa de ascenso social, non? De boa parte da clase obreira. Eu penso, non? Nos lo vendieron. Pero foi certo. Yo creo que realmente sí que es cierto que esto, bueno, a través de practicar estos sueños, estuve en un curso de verano que no del capitalismo caníbal. Sí. Y yo creo que al final yo creo que hay una línea transversal que toma el capitalismo. Sí, claro. Y que yo creo que al final nos está atravesando a todos. Sí, claro. Y yo creo que a clase obrera nos vendieron una historia. Es decir, nos vendieron una historia de o teu fillo en una universidad, una carrera, vaya a ser un tal, y al final va a ser uno de los nuestros. Sí. Y al final sí que es cierto que si vas sin conciencia, es decir, ¿por qué tipo puedes utilizar ese instrumento? Pues de vale, voy a la universidad, hago mi carrera, me meto en la administración pública a joder. Sí. y vamos a trabajar, ¿no? Es decir, ¿qué pasa? Que al final es como un desinfle, ¿no? Es decir, un desinfle en el que, no sé, es muy difícil. Es decir, la gente que entramos con esas ganas de decir, pues voy a aprovechar esta vida que me la abrieron y voy a acercarme, caer de la mía. Quizás no sé de aldeas, porque yo vivo en Artés, una aldea, en Eurera, aquella, que somos cuatro casas, no somos nada urbanitas ni somos nada tal, y que al final la gente vieja se amó, ¿vale? Que éramos que se reunían en el medio del camino a falar y a discutir y a hacer historias tontas, pero bueno, al final ahí se discutió. Y a xente, bueno, de 50, pero incluso que des que xente están nas súas casas, es decir, tú
tú ahora ves en cada casa de la aldea, en la pecera o carro o vaca y demás y tal, ahora ves la piscinita, el césped y los nietecitos y demás y están por ahí. Se acabó esto. Que es un poco como, vale, estuvo bien, pero ahora que no me interesa. Incluso yo que noto, no sé aquí, la ciudad, me refiero, porque no sé si en los barrios gente que de realmente a mí me gusta, por ejemplo, tanto aquí a Roberteira, la persona que más acéfala, es decir, que a mellor de unirse, creo que en vez de estar de forma satélites, a mellor de unirse de hacer fuerza, en cosas que realmente no sé cómo. Porque realmente sí que es cierto que nos está diciendo, más que una amenaza, es como una invasión. Es decir, esa parte pública que nos hemos relajado tanto los viejunos, ¿no? Para así decir, que estamos, no sé, quizás desamparando un poco a xente nova e picando, incluso xente que é profesora, ¿no? Que me refiero, te metes en la universidad, te metes en la enseñanza y pues una enseñanza que sería un buen partido para poder, que eso te digo, aprovechar el espacio público, que aprovechar la institución para derribar, es decir, desde abaixo como un ratoncito, porque desde enfrente es imposible. Desde un ratoncito intentar llegar a las mentes porque están ahí. Pero no sé, yo creo que al final, incluso a nivel de profesorado, lo que veo es que al final lo único es, yo quiero jubilarme tranquila, tengo mi diario, sí, militante de más y tal, pero que al final si te quieres unir para el rollo, tienes que tener un mínimo de tensión, ¿no? No todos podemos entrar, porque al final, no sé, no es complicado. No tener la supervivencia para siempre, creo que es complicado y que siempre no vamos, no sé. Se me tira mucho el tema de supervivencia, o el tema de que al final esto está bien, y porque hay un tránsito, y para la otra. Vale. Pero o tránsito de época universitaria, época tal, todo el mundo estamos haciendo como casi diversidad porque estás en plena formación, ¿vale? Llega a los 30, continúas un poquito, llega a los 40, vas a menos y llega a los 50 y listo. Y bueno, son digo 60, son dejas apenas en su vida. A 70 entonces xa non deixen morrer. Sí. Xa nada. Eu penso que é unha visión un pouco pesimista. Sí. O sea, a xente que ten outro pensamento, que cree no mundo todo, é que somos minoría, o sea. Sí. O panorama que expós ti é certo. Pero hai energía e hai unha semente. Cuando entré en 26 años con trabajo social, la máxima de asociaciones como la Cruz y demás que lotería, pero bueno, siempre hay valores ahí. Al final, a institución non é importante, o que importa é o valor, o de dentro, que realmente al final é o que das. E entré con unha persona que realmente era moi militante, a más era das que daba caña, pero caña de la dura, non as persoas, sino a la jerarquía. E que eso está cansada. Pero hai casos, claro, que hai, No, porque que tamén non hai pode xente ser que está arriba. generalizado, pero que pasa? Que sí que é certo que despois entras en outras historias e estás vendo e ao final la gente máis ou menos quere serenidade, quere tranquilidade e quere jubilarse tranquilamente. Porque son unha minoría, o sea, aquí non estamos tratando de personas que están no Estado. Non están estamos os que estamos. Pero sabes que pasa? Que ese xerme, esa experiencia que houve e que o mellor non é que haxa que perdurar, pero si o mellor decir, mira, ten que dar por aquí, porque por aquí xa fixemos outros e por aquí es unha marcha cambio. O sea, es decir, dar trucos. Eu, por exemplo, cando enseño e demás, pero non enseño, es decir, o único que digo, mira, por aquí. Que dar trucos de hormiguita cojonera, por así decir, para decir, mira, ten cuidado por aquí, pero vete por outro. Y no. No, por hablar Sí, de no, porque sí, se me va. o tema para que non abrir demasiado. Collendo un pouco o que comentabas ti, que a pregunta que facías Antón, que efectivamente que a resposta non é unha resposta clara, pero un pouco, e tamén o que estabas comentando agora, que tamén ademais vai codeantes dos ciclos, ¿no? Es decir, los picos de cansancio, tamén de picos de enerxía dos movimentos e demais, ¿no? Un pouco a idea que antes comentou Antón e de
bueno, que nos viñes aquí a explicar cal foi esta historia. Un pouco, en fin, o sea, como que o resultado era como hai que facer así, hai que facer este tipo de organización que, na miña perspectiva, o independentismo no seu momento, anos 2000, fai cunha lógica máis estratégica, unha serie de centros sociais bueno, de alguma forma relacionados, os medios de comunicación que están relacionados con os centros sociais, con os grupos de montaña, unha serie de, a propia Escola Popular Galega, unha serie de produción de coñecimento e de espazos físicos que efectivamente o anarquismo facía, e isto pode falar a nivel, ¿no? Facía antes até a machada criminal, e que creo que son as lógicas que perduraron no anarquismo actual, mas en estrategia, digamos, unha cosa moi táctica, neste sentido xa de movimentos espuma, ¿no? Tipo, bueno, esta ocupa aquí, produce cousas, efectivamente produce unha serie de movimentos rede que máis ou menos van estabilizando cousas, mas 5 anos e non perduran. E por enganchar no tema, bueno, eu non teño 20 anos, nin teño idea de autónomo, pero ao final algúns tornámonos na militancia con un pouco con esas lógicas, porque son as persoas que estaban aquí. Eu creo que as lógicas cambian, quer decir, os centros sociais hoxe están peor do que nunca, esta é unha realidade. É dicir, en número, en capacidade para manterse económicamente, etc. O sea, cada centro social non son futuro, non sei. O que está claro é que iso van a descubrir as novas xeracións. Está claro, eu tamén confío na cuestión física e demais, que a xente non. E, pese a todo, siguen funcionando, tamén. É dicir, non se esgota esa línea que era nos anos 2000. Está porque nunca, sen dúbida. Non hai paliativos aí, mas... É un pouco tamén, a veces, creamos un argumento como se nos tuvésemos algún tipo de importancia, de protagonismo extra, que é unha cuestión tamén de darnos a nosa responsabilidade que se cada nin temos. Un pouco discutir a música con un cacharro electrónico que unha orquesta de 40 persoas. Pero bueno, hai como máis cuestións abertas que eu creo que hai máis preguntas. Entón, antes falou tamén dunha cousa que a mí tamén que teño discutido moito tamén en asambleas e demais, que é a cuestión da cultura do esforzo, non? Evidentemente, tú colocaste a cuestión da extrema dereita, facelo de unha forma... Eu tamén non dicir populista, non populista. E é certo que traballa ben e que hai unha base de sensacións e tamén de capitalismo incorporado que é certa, dunha lógica chamalle de esforzo ou de que queiras que hoxe non encontras, os mesmos militantes que nos anos 90 ou que nos anos 70, obviamente. O equilibrio, este é o meu meta e tamén a miña crítica moitas veces, en concreto tamén co movimentos que nos vimos, é difícil entre o esforzo e o sacrificio. E aí é onde as novas xeracións, creo, fixemos e están xa facendo traballo, non? E é unha cuestión que non se contemplaba. A cuestión do sacrificio, quer decir, sacrificar é malo, porque perdes un mínimo. E claro, creo que nos podemos xogar tamén moito con ese equilibrio. O equilibrio difícil porque tamén somos poucas persoas. Isto vai un pouco en relación tamén con esta cousa de por que teñen que perdurar o movimento, os movimentos ou as marcas, non? Tamén, é dicir, son moi ben as marcas que os movimentos, non? E é certo, non estamos... Aquí en Galicia temos como un interés en que as marcas perduren que se cansa tiro cando levas moitos anos termando dunha marca que non ten sentido e pode reconvertirse en outra, pero creo que fala da precariedade interna tamén do movimento. Pero non sei se queres comentar algo do
Bueno, a ver, a cuestión de esforzo é unha cuestión xa existencial, non? Entón, eu penso que o capitalismo é un sistema de irresponsabilidade generalizada. Sí que o capitalismo ten unha élite hipercualificada, incluso masoquista, non? En favor do éxito, di que... Bueno, hai unha recuperación do estoicismo. É curioso, porque o estoicismo é unha filosofía clásica romana de decadencia, de tempos de decadencia de Roma. Era unha filosofía que tomou a esquerda no seu día, non? Porque estaba en guerra, digamos, e necesitábase ese tipo de temple. E agora eu conservo que está recuperada desde a dereita, que me chama a atención, do liberalismo. Ti podes, ti fai o esforzo, planifica o teu día, non te derrotes, un objetivo mercantil e comercial. Entón, a cuestión é de fondo si se pode lograr cousas na vida. Bueno, si a adversidade pode ser borrada da vida, non? Que nos di un pouco a publicidade, e o mito do triunfo, o que di esta compañera da clase media, non? O sentido da vida está en esa clase media, a clase media en el hedonismo, un pouquinho a trincheirarse de frente ao mundo. Todo penso que iso é falso, xa antropolóxicamente, e se o queres trasladar a unha causa colectiva, pois é totalmente falso, porque unha minoría que está contra un poder e que está contra, digamos, a media social dominante, pois ten que traballar a base de esforzo, sabendo que vai costar, e que iso é parte da vida, non é malo, non é realidade. Entón, axustar o seu axir a iso. Até que punto iso, como diste, pode virar en sacrificio nunha dinámica insana? É un risco que existe. Pero eu sempre penso que como se tuéramos, digamos, unha carga mal distribuída e dicer onde hai que poñer a énfase? O énfase hai que poñelo na carencia. De que carece esta sociedade, maiormente falando, fora das élites, dos que dominan o poder? Pois carece de esforzo, solidaridade, pois poñamos aí énfase. Nos 70, quizás sería o contrario, non? Unha militancia dos movimentos fanatizada, cega, dogmática, pois quizá conviña que viñese un anarquista, un hedonista e dixe isto non está vivido como unha religión de martirio, vamos a equilibrar. Pero que hoxe estamos no extremo contrario, como penso que hai que equilibrar a carga, non? Onde está a carencia? Pois vamos a carencia e vamos a enfatizar aí o que fai. Por eso poño acento aquí. Quería chegar unha idea, pero que se relaciona con isto da falta de cultura de esforzo, e de para que loitamos ou por que loitamos, e creo que esa falta de horizonte emancipador utópico que se desvaneceu, que seguramente esté máis presente noutras épocas e que vai ser como que trascendental e que tamén conecta con esa parte máis da emocionalidade, que é o que vincula uns conecta este tema de hipersentia. E esa é como unha gran cuestión que creo que está na esquerda en xeral, que está sin resolver, todo o mundo fala de, faltan utopías, pero como que non se acaban de construir, non? Pero, bueno, como alén disto, tamén quería comentar, en relación a estructura ou como organizar momentos emancipadores neste contexto, non? E era por chegar a 4 cuestións tamén, ten máis preguntas que outra cousa, pero, bueno, quero mandarlas aquí. E é como que entendo que estamos nun momento, análisis que falan de cambio de ciclo, penso que os momentos sociais tamén responden un pouco a... Eu veño de Barcelona, de militar ali 6 anos, un momento da vivenda, as ocupadas, etc. E como que al igual, creo que hai certa lógica de estes movimentos iban un pouco ao compaso, en sintonía, co estado da política institucional, E, bueno, parece que hai unha quebra que o que rachou, entón, vale, pois agora neste plano que facemos, están surgindo propostas desde o comunismo, e tornando a cuestión, a como construir esta autonomía do anarquismo, para mí, unha das preguntas é que creo que poñían como esa lógica rizomática, de creación de pequenos espazos autónomos, pero que teñen unhas ideas partilladas, pero que non hai unha coordinación máis limitada. Eso funciona, hai que seguir dicindo por aí, ou hai que voltar a imaginar ou reimaginar estruturas máis sólidas, máis grandes, E isto todos temos, a cuestión da escala. En relación a iso tamén é que tipo de política facemos, Creo que hai unha parte, non coñezo tanto a nós, a emergentes da Galiza, mas unha parte de facer política igual máis non tan aterrada ás necesidades materiais da poboación ou da contorno na que bairro, lugar onde vivas, sino máis en marcos culturais
máis sólido como horizonte e que poida arraigar aí un compromiso forte e construir a partir das necesidades materiais. Claro, eso topa con outro reto, dificultade, límite, que é como romper esa lógica de militante afectado, que creo que, bueno, por lo menos en Barcelona está un pouco presente, ¿no? De colocarnos as persoas politizadas, ou que temos unha idea, un arco ideolóxico, non? Como con certa diferenza da contorna que te ocupa, non? E, bueno, como ser capaz de construir unha implicación máis desde a horizontalidade e compartir esa lógica, non? E isto, bueno, se vai rematando, claro, se conecta con pues, as dificultades reais de fazer isto, porque en Barcelona, no momento da vivenda, hai un volume de queime e de frustracións, non? Co impacto que ten o tema, a cuestión da escala, non? En que termos hai que pensar, se que máis pensar cuestións a escala moi local e intentar transformar a miña realidade e que está moi ben, non aposto por iso, pero bueno, que frustracións pode ser actuar en ese nivel en cuanto a nivel de esforzo, implicación e resultados sin eso estar vinculado con un horizonte que vaya máis alá, ¿no? E está con unha falta de utopías e, bueno, pero unha cuestión que para mí está aí en la mesa tamén, ¿no? Que se soluciona como que falta da cultura de esforzo. E por último tamén pois, bueno, hasta que punto hai que utilizar as ferramentas do mundo novo, ¿no? Bueno, do mundo actual, relacionadas con redes sociais, con buscar políticamente de emocionalidade, non sei. Bueno, ten moitas cuestións acumuladas. Sí, sí. Pero como que están dentro do... Sí, unha panorámica, unha Sí, panorámica. que traelas un pouco. A miña experiencia é que nos momentos de, digamos, como de fraqueza, tanto máis abres a oferta, un poquinho como que quere vender un produto utilizando o mercantilismo e tira os prezos, non? E así bichido. Non hai resultado. Eu priorizo a claridade e a organización, incluso grupos pequenos, e dizer, veña, por favor, vinde que isto non vos supón nada, porque para as dinámicas que nos buscamos, que son un movimento un poquinho máis estratégico, non vale simpatías parciais ou conxunturais, non. Isto que queremos, hoxe somos tres, mañá somos 10. Eu son máis partidario desa liña. A liña de apertura total é precisamente a liña dos grandes movimentos sociais, aí sí que non cabe outra, nunca máis. Eu nunca máis, non a guerra. Aí sí, pero en claves reorganizativas que se parecen un poquinho, bueno, salvando as distancias, aquí non hai esa turbulencia, pero como pode ser a posguerra, os anos 50, que é un poquinho parecido, de refluxo, de composición, cabe o traballo subterráneo organizativo, para mí iso que conta. Eu creo que o emocional non é malo, o emocional é parte de nós, o que pasa é que non debemos transformar o emocional en demagóxico ni en facer mentira, xeralizar con festa da dereita, ou con festa da extrema esquerda, agora tamén. O sea, manter a emocionalidade dentro da verdade, nos defendemos a verdade, ao final. Entón, esta tendencia moitas veces que ten a extrema esquerda de exagerar os termos, non? Non, hai que torturar, non sei. Bueno, a ver, non torturar, que maltratar. Que é distinto, perdón a tontería, non? Non é mesmo torturar que maltratar. Non, é que na miña organización me purgaron, bueno, fucheste, viviste un ambiente, temos unha tendencia que é moi desta sociedade, tamén ao victimismo, iso é novo, Somos unha sociedade victimista na que todo o mundo é vítima de todo o mundo. Na esquerda somos as vítimas das vítimas. Bueno, a veces son vítimas porque me dan, pero intento responder, non quero ser vítima. E a veces simplemente choco con a xente, porque as persoas chocamos. Entón ese tema non apareceu, sí que non, a mí ainda estou aterrizando nel. Na cuestión do que nos gusta sentirnos vítimas ou obxectivos de complots de todas partes. Bueno. Ten que ver tamén a cultura do esforzo, porque bueno, que a vida é roce, choca. Entón, respondendo a parte destas preguntas, pois é iso. E despois, a outra pregunta é se cal é a escala, é que claro, depende de si partes dunha perspectiva nacional galega ou non partes. Entón aí penso que abriríamos quizá unha divisoria nesta sala. Nós os independentistas temos unha ventaxa moi criticada desde posicións moi de esquerdas, que nos pedimos unha cousa moi concreta, que é unha república. E desde unha esquerda moi coherente, pero unha república pode ser unha república bananera, pode ser unha república conservadora. Hai 1000 casos de países que se emanciparon e acabaron como unha ruína, certo? Pero é moi concreto. Nos queremos isto, e o que ten a concreción en tempos de maremoto é que sabemos o que agarrarnos. E nós estamos aquí para que o noso país exista, para que o noso povo exista. Aquí estamos agarrados. En
iniciativa, obviamente, de esquerdas que non apoian, pero non estamos aquí agarrados a isto. Entón, o maremoto afecta nos menos. E nós estamos aquí sabendo que temos que reorganizar o independentismo. A nos golpearnos, intentarnos desangrar, vamos a reorganizar isto. E penso que o anarquismo desde fora, por un momento, claro, que é moito máis vago, que queredes a emancipación humana. Eu tamén a quero, pero quedame grande, entendes? Eu somos 3 millóns de galegos en perigo de extinción como país, aquí estamos. Eu vou, se non me impiden, vou morar nesta terra. Non vou acabar en Cuba, nin en Francia. Isto que me toca a mí, personalmente, como azón. Entón, claro, falar en termos de emancipación humana é moi atractivo, pero tamén é moi difícil, porque por onde comeza a emancipación humana? Ademais que non estamos nos anos 30, non que sabíamos a emancipación humana é o proletariado. Pero hoxe, que dirixe a emancipación humana? Claro, é un gran tema. Non o digo como crítica, digo como cuantificador da dificultade que vos tedes. Que eu non me sinto na mesma dificultade. Entón, a mí moitas veces digo, pero que vos unha cousa tan modesta. Digo, si é tan modesta, pero levamos 50 anos e non avanzamos ni 2 metros. Mira que modesta é. Bueno, somos máis realistas, máis conservadores. Penso eu, é unha cuestión máis conservadora. Sí, sí. Bueno, varias cosas. Sobre cómo organizarse a día de hoxe, eu creo que desde nuestra activismo recente e desde o panorama xeral do que me xenera sobre como está a día de hoxe, eu creo que o que falta é como unha conflictividade directa que se debe nos momentos da historia con todo o sistema e de unha maneira que así mismo xera consecuencias como son a represión, tamén xera unha reacción tanto na población geral como na población militante na que son normalmente no que ves que as cousas ten consecuencias, tamén ves que hai un crecemento do compromiso dado que cuanto máis forte te pegan, por lo menos intentas defenderte máis, así que pois pareceme como máis necesario de esa competitividade directa e que está baseada no compromiso e o que falabas ti antes de as diferencias que había de cultura do esforzo e todo iso, eu a día de hoxe vexo que na población máis xove ou da xente da miña idade non hai un compromiso directo cas causas políticas porque tampouco hai unha visión de que a revolución sea posible. Nese punto de vista como a longo plazo, como as posibilidades políticas non teñen o peso que tiñan noutros momentos da historia ou que outras persoas que tiveron como esa confianza en que se non só que no día de mañá algo vibrar a revolución, a día de hoxe se casi que a xente ni siquiera o cree, non cree nunha revolución a futuro, sino que non cree nin que o seu traballo sexa posible ou que aporte algo para a revolución, para non ter cosas así como máis grandes. Eu creo que o cambio de panorama necesario debería ser pasar de creer nesa revolución futura a creer que o teu traballo e a revolución é a para mesmo, porque senón se te podes plantear que nesas situacións nunha población que a día de hoxe non temos medidas para vivir no sistema actual, non te vas a plantear como se vive no futuro porque non te dá vida. O sea, a xente ahora mismo o que vexo é unha xente cercana a militante e non militante da miña idade, o que hai é como esa perspectiva do non hai un futuro, pero non do nihilismo punky dos 90, sino como non hai un futuro porque o día de hoxe xa non é só que o mundo se vai acabar, sino que vou a seguir vivindo da mesma maneira que vivo agora, só que con 50 anos. Vou a seguir compartindo piso, vou a seguir tendo un traballo precario, co cal non podo comprometer a nivel político e sindical porque sei que me van a votar dentro de 3 meses porque é un ciclo de non sei que, como cambiar de traballo e xa non hai interés por preocuparte por ese traballo e isto tamén se leva a falta de compromiso de interesarte por política e en xeral como é todo un ciclo que leva a que a xente non arraiga as ideas políticas e como non arraiga as ideas políticas tampouco teñen as consecuencias de comprometerte e que ese compromiso teña as consecuencias directas de tomar pés a fazer cousas e un pouco pues ayer pues eso de falas Eu, sí, no, bueno, a ver, antes comentabas un par de cousas. Unha así que creo que axuda así a nivel de entender máis as cousas que falamos máis de cambios de ciclo, pero creo que se alargamos un pouco a visión, é unha cuestión histórica moi lineal, porque esos cambios de ciclos son continuos, son cíclicos, por tanto,
é como cando facías os estes nas follas, non? Cando faz todo sempre isto, bueno, é que sempre pasa isto, sempre, continuamente. Entón sempre hai baixas e altas, un pouco que falábamos antes. Pero a unha cuestión que apontas que a mí me parece moi importante e é un materialismo. É que, por exemplo, non, para min este modelo de independentismo hai unha derrota da esquerda, creo eu, a nivel internacional que está aí, non? Que hai desde 20 anos. E creo que é unha das fases que deu hoxe nos nosos movimentos é unha reacción que é en forma de repliegue total, de repliegue ideolóxico, no caso do independentismo, do meu punto de vista. Por isto falaba Antón tamén, que ten certo sentido lógico, non? De agarrarse o que hai. Claro, agarrarse o que hai ten os seus problemas, efectivamente. Porque, por exemplo, o atallo da cuestión da vivenda que tú comentabas, eu vino agora de pasar un mes en Portugal. É o que queda. Os movimentos están absolutamente anestesiados, mas están agarrados a iso. Non sei, non vexo, temos falado moitas veces tamén, non? De sindicatos de vivenda, por exemplo, e demais, este tipo de cousas. Non somos capaces de articular. Creo que pode ser repliegue ideolóxico tamén. Que hai que darse o que hai. Isto é un problema que temos. Non só o independentismo, tamén o anarquismo en concreto con esta cuestión toda do certo nihilismo, nihilismo estético, casi, apenas estético, perfecto. Bueno, pero, no, só quería apuntarle iso de antes, perdón. No, adelante. Era, quédome. Mira, un compañeiro meu dixo un día unha frase que me gustou moito nun grupo de estudos, precisamente dixo, a ver, para saber se unha persoa aproba un exame, temos que saber cal é o criterio de avaliación. Se aproba con 5, con 4, con 5, con 4, con 3. Entón, moitas veces, a saber se estamos frustrados ou non frustrados, cal é o problema? E que se non colocamos eso, estaremos discutindo. Non, é que eu aprobei, non aprobaste, pero cal é o problema? Entón, claro, éxito non éxito. Cal é o balance? Nós como independentistas plantexámonos a continuidade. Non a conseguimos. A miña expresión fácil. Bueno, pues, por tanto, rozamos o aprobado, non chegamos a él. Conseguimos outras cousas. Venían a dar un capital político. Cal é o criterio para o anarquismo? Que anarquismo? O anarquismo galego, o anarquismo español, o anarquismo europeo? Se pon. Entón, en función disso, pues, podemos falar. Tamén aplicado ao caso individual. Que me propuxen eu como militante? Que tiña que dar? A onde tiña que chegar? Isto é como unha prova deportiva, vou correr un maratón, que tiña que facer 3 horas, 2:45 ou 3:15. En función disso estaréis satisfeito ou non satisfeito. O que pasa é que somos tan vagos nas análisis. Non me gusta nada en política isto que facemos moito de que a xente, que a xente. Non é que a xente, ese dai, o panadería de encima, os senegales que viven no Quito, que a xente. Non. A xente co que traballábamos, o objetivo que tiñamos de mobilizar, de organizar, de persuadir, conseguimos, non conseguimos. A política, esta política, non a restricción. Ten que ser a arte da ultra concreción. Entonces, eu penso que a partir de aí podemos decir se fallamos, se non fallamos. A sensación que tes ti de estar en minoría, de non avanzar, eu penso que a sensación de toda a minoría o que di xa, pero tal que é outra historia. Estar en minoría, ademais de estar en minoría, estar confrontando, pois é dificultoso, é agotador, quizá non se pode manter toda a vida así, quizá ten un certo nivel de frustración. Non, pareceme substancial. Entón, na hora de valorar, pues vemos que onde podemos chegar. Eu, o do independentismo non o vexo repleno. Eu digo, na vida hai que agarrarse, na vida personal e colectiva, que consigamos as verdades firmes. E a partir de aí construir. Mais que, sin ter claro que é a miña verdade firme, lanzarme aí, pues, se che pregunto usted, como se consigue a emancipación humana? Bueno, pues eu non sei. Digo aquí públicamente que eu non sei como se consigue a emancipación humana. Non podo contestar esa pregunta e ni decir unha letra. Podo contestar outras cousas máis concretas. E respecto á revolución, está moi ben traído o que traes, todas as xeracións o comentan, é certo. Eu cando nací non son do 79. Foi a última revolución, que foi a sandinista, a revolución de as esquerdas. E no 74 fora a portuguesa. Entón, claro, desde aquela pasan máis anos, a revolución, tal como a concebíamos, é máis remota. De todas maneiras, supoño que hai outra forma de concebelo, por exemplo, para ben e para mal. Nos últimos 20 anos, nos que se base esta palestra, houve unha revolución tecnolóxica. Unha revolución guiada polas grandes empresas, pero foi unha revolución, cambiamos a nosa forma de ser, de vivir. Pues igual se pode considerar a revolución de outra maneira. E pregunto, non sei cal é a vosa idea, tamén quizá houve unha revolución feminista, ou non? Porque a relación entre xéneros, desde que eu nací, finais dos 70, primeiros 80, deu unha volta
radical. E non foi unha revolución con asalto a ningún edificio institucional, nin houve un cambio electoral tampouco, nin goberno un partido feminista, pero houve unha revolución feminista. A mellor o termo moi exagerado. Vale, revolución non, bueno, pues chamemos e busquemos outra palabra. Pero digamos que houve cambios profundísimos na nosa vida, colectivos, non individuais, colectivos, e igual os contragobernantes. Digo eu, máis que dicer, non, é que mañá gobernamos nós, mañá cambiamos todo, quizá non funcionan as cousas así. Pregunto, Unha cuestión do replay, claro, non é unha cosa máis concreta. Non, podemos discutir, a mí gusta moito discutir. Claro, mas para mí... Eu entendo que a primeira revolución é personal, o sea, o ser anarquista, o ser o que ti queiras, supón unha forma de vida consecuente con uns ideales. Entonces, tratar de vivir de esa manera. Eso te leva a ser solidario, a asociarte con outros que pensan da mesma maneira, a acción directa, o sea, por cuestións concretas actuar, eso significa un compromiso, o sea, os teus ideais. E entonces eu penso que é básico unha actitud personal no teu, unha acción personal no teu entorno, o sea, no teu povo, eu vivo no rural, no teu barrio, no teu traballo, porque, digamos, o sistema imponse, sabe? Non hai ninguna estructura política que sexa capaz de loitar contra ese sistema, porque é moi oscuro, moi amplio, moi... Entón, eu penso que sí hai que facer política, pero desde unha posición personal. Eu non creo moito nas institucións como tal, o sea, o individuo para mí é o primeiro, non é a libertade. Estou me liando moito, porque non sei onde quero ir a moitos sitios e non quero ir a nada. Pero quero dicir que todo o campus teórico ten que estar primeiro no personal, non? Que é como, vamos, en accións concretas, o sea, as experiencias que temos de revolución, de anarquismo, son experiencias puntuales, porque se dan situacións puntuais. É como a felicidade. Existe, pero son momentos. O anarquismo ou a revolución existe, pero son momentos. E entón penso que como individuos temos que estar preparados para actuar en esos momentos, que é donde sí pode ter unha repercusión maior. Pero a nivel cotidiano é acción directa, é estar comprometido co teu medio, co tema do feminismo, co tema do medio ambiente, co tema incluso político, pero do teu entorno. O sea, é donde ti podes ter forza aí, porque hai outros que tamén están. Entón se fai peña, sabes? Bueno, non sei, penso que o sea, o personal é fundamental. Non se de plantexamento de decir vamos a cambiar o mundo, porque non é que sea pesimista, eu todo o contrario. Estou convencida de que a utopía é real, sabes, que pode ser, pero no día a día. E iso supón unha toma de conciencia, un cambiar a tua forma de vida, que non é sacrificio, é compromiso. Que pasa? Que todos estes términos está a Iglesia e as religións pervertiron todos os términos, non? Pero realmente supón un grande esforzo e moito traballo manterse na túa postura ideolóxica ao longo da vida.
ainda incluso estando metida no sistema e ser parte dele, porque o ser, digamos, puro é fácil que te leve a un manicomio, o sea, sabes, é imposible. Entonces tens que vivir cas túas contradiccións, pero ainda cas túas contradiccións que podes ter unha línea, é dicir, ideolóxica, non? E unirme, pues eso, pues a grupos políticos e o caso, a grupos culturales, a grupos sociales, pero estar activo e ter moi claro que é o que queremos, non? Bueno, eso que vai por aí. Sí, a ver, eu creo que o que está dicindo ten sentido, pero hai algo que escapa. Bueno, eu, toda a oscuridade do Estado e todo iso tamén teño un pouco de medo. É unha lógica que temos nos planteado moitas veces tamén, sobre todo desde o anarquismo. É unha cosa así como moi Foucaultiana e que despois non sabes para onde atacar. Tamén é que o Estado e as políticas das institucións tamén teñen nomes concretos e tamén non é tan oscuro. Incorporamos tamén moitas veces o Estado, nós mesmos somos isto, non? Somos traballadores do Estado ou que sexamos. E tamén, bueno, hai que... Pero isto é máis teórico, non creo que hai que deixar o tema de que o Estado é unha cosa tan amplia que non se pode atacar ou estas cousas. Pero o que ti dices é xuntarse cos teus, con máis a cercanía e todo iso. Creo que o exemplo do anarquismo, de feito, é un exemplo claro de necesidade de estrutura. Porque se o anarquismo é o que é hoxe, foi sobre todo por unha estrutura concreta. Pero as estruturas, a organización, se crean en momentos concretos donde é necesario esa auto-organización. Sí, pero o que... E aí é lei, claro, a organización é necesaria. Sí, pero esas pequenas organizacións, de feito, algúns dos movimentos pico, xa non organizacións máis tipo centros sociais, claro, algúns movimentos pico que comentaban todo, nunca máis, ou non a guerra, non nacen porque sí, é dicir, hai organizacións, chamamos partido ou non partido. O anarquismo non ten partido, pero ten partido. E a lógica do partido está aí, igual que o independentismo, evidentemente. E entón, se non hai iso, eu son un libertario conservador e imperialista. Estas son as miñas posturas. Se non hai estrutura aí, chamamos de partido, sindicato, centro social, ou non sei o que, é difícil que haxa esos movimentos dos que eu concordo contigo, principais. E aí é onde eu me moví. O que este máis perto disso, vamos aquí. O que sexa máis para o momento, e esta ten a ver con a cuestión do materialismo. Me gustaría que houvese algo sobre contra a vivenda, por exemplo. Mas iso, sin un independentismo que estuvese máis forte nos seus principios, ou un anarquismo que estuvese máis enraizado en varios colectivos, é difícil facerlo. É difícil sacar unha asociación de un sindicato de moradores de inquilinos. Non sei se me explico. O sea, concordo contigo, mas creo que o necesario é outro, justamente. Antes ou Eu penso que non. Iso se cae. Sí, bueno. Eu estou agora con Xan, o sea, non creo que exista unha xeración espontánea de movimentos, hai movimentos políticos ou sociais onde a veces se xera algo que parece que ven da nada, pero sempre de cosas que están sumerxidas ou de tradición, de lógica, e ademais tamén, isto de que evidentemente sempre a historia sociopolítica foi ciclos, pero claro, es que nos puntos baixos os ciclos práctica nada, ¿no? O sea, como algo muy mínimo. Desde finales del siglo XIX hasta el genocidio franquista, en realidad ya no fue ascendente, continua, sí que hubo momentos, pero si miras el ciclo desde la Revolución Internacional hasta la Revolución Española, fue así. E eso foi tamén porque empezaron sendo, bueno, como asentando os proxectos de forma estratégica e sobre todo organizacións potentes, organizacións informais, organizacións máis formais e menos formais, pero con continuidade no tempo e sobre todo
foron 70 anos onde había unha reproducción social desos proxectos, non a lógica na que estamos, por lo menos de hai moitos anos, de saber fotografiar durante un tempo, parece un medio de comunicación, bueno, diferentes experiencias no mundo interno, que creo que o que ustedes ven como a conexión con complementariedade no mundo anarquista de forma catastrófica, ¿no? Sin capacidad de conexión ni de reproducción, pero que en esos 70 anos se mantivo en continuo progreso precisamente por esa capacidad de reproducción de observación, de unha observación colla, nin sequera colla o relevo, porque es que desde que nacías aquí morrías dunha forma, a veces ciclos de vida cambian, pero a veces máis completo e otras menos, pero sempre estaba en un movimento, e isto, entonces, tivo que facer un xenocidio para acabar con esta cultura. Creo que arreglo eso, de organizativo, de ser estructuras que nos permitan mantener no tempo e non estar con centros sociais e proxectos que duren 4 anos e se desfaga todo e teña que vir outras detrás. E tamén outro reto creo que é o que se comentaba antes do mundo anarquista, bueno, me interesa máis e eu teño investigado, pero do mundo interno, por exemplo, e eso que pasou aí, unha historia que é moi recente, non está, é difícil acceder a esa información, que cal foi esa experiencia, como se xeran dos efectos sociais, bueno, creo que é interesante para tamén poder reproducila. Antes facías unha pregunta que digan as dúas, decías ti, a función da batalla cultural que se leva hoxe. Bueno, está interpretada a batalla cultural como unha batalla moi por a utilización de certos termos. Pero sí que hai outra noción de cultura, que é a noción de cultura organizativa, non? De como nomeamos as cousas, pero como falamos, como traballamos, que tradición temos, porque é certo que cada persoa, por exemplo, eu levo moitos anos convivindo con xente do bloque, desde o instituto, pero a tradición non é a mesma, a forma de traballar non é a mesma, ni a forma de falar. Entón, un traballo que sempre se pode facer, se xa bons, malos tempos, é asentar a cultura. Por exemplo, a cultura, isto é interesante que comento, a cultura anarquista sempre tivo unha cousa que me admirou moito interese polo libro. Entón, a experiencia máis remota estaba posta nun fanzine, feito fotocopia, e dame vexa sana, ainda me dá, non? E o independentismo non escribe nada, é como o académico que quere collelo porque como ataca a xente. Porque hai moita xente que combatir e isto como era isto. E, efectivamente, pois, algo pendente. Entón, a cuestión cultural, non no sentido, só terminológico, non no sentido amplo, pois é un traballo de formiguinha que é moi propio para estes tempos, porque a veces os tempos máis ruidosos, si que é certo que non permiten sentarse nin a escrever, sino que vas a batalla, cararte de hosto, a defender. Pero quizá este valga para iso este encontro, non? De feito, os nosos tempos demostraron que non era compatible manter unha escola popular, unha dinámica de confronto, porque chegou a represión, chegaron os encarcelamentos, non o pode estar todo. Pero quizá sí que estes tempos o permiten. Sí, de feito, se o replegue para o mundo do anarquismo libertario tamén serviu de algo, creo, foi, por exemplo, para os seminarios. Quer dizer, un pouco tamén mirar para unha idea que hai, non sei, 10 anos, non, tipo, cando saes, ao menos, antes de sair este libro, cando era unha cosa que non interesaba moito, creo, nas ocupas que había nese momento, e que interesou, efectivamente, ao público máis ligado ao independentismo, por exemplo, creo que hai unhas cosas que non se estaba falando, basicamente, porque non había eses espacios. E creo que, eso é un pouco a idea do seminario de estudos, por tanto, que antes preguntamos, do seminario de estudos libertarios de lei. Por outra parte. Bueno, non sei. Sí, sumando un pouco de emoción, claro, o sea, eso un pouco que tamén un pouco o punto de unión entre a actitud individual e a organización como grupo, pues esa transmisión da cultura. Al fin e al cabo, estas ideas non saen como nacido, tamén comenta alguén, que ainda que estes predisposto a los anos, e incluso a nivel máis social, pues a historia irá en ciclos, e o mellor agora, pues, co tema do feminismo, estaban os tempos predispostos a movimentos feministas, pero se non hai aí unha organización ou unha cultura que, digamos, que permita
elaborar esos termos un aspecto positivo, en lugar de, no sei, agora o feminismo neoliberal ou as TERF ou as institucionales do feminismo, non se elaboraría un aspecto positivo. E creo que é o valor. O mellor agora mesmo os campos de acción que temos son limitados, pero organizar un feminismo da cultura noutro momento mellor sí que temos máis alcance de acción. E iso requiere un esforzo continuo tamén. Sí, pero eu digo que a base está no personal, pero que aí, o sea, estou pensando en concreto no meu povo. Eu estou nunha asociación feminista, estou nunha asociación medioambiental, donde se traballa participo nas actividades culturales de forma activa, o sea, na organización de actividades culturales, porque son pilares que a mí me parecen fundamentales. O feminismo, medio ambiente e a cultura me parece fundamental. Entonces, e participo tamén da vida política do municipio. Sabes? Eso supón que eu estou organizada e que estou me informando continuamente, sabes? Pero, digamos, dar un paso máis alá, teñen que darse as condicións para que haya, pues como pasou aquí no 34 o 36, o sea, ten que darse situacións concretas donde sea posible a revolución. Unha revolución que pode durar, pues, non sei que dure, pero que sea revolución realmente e que demostre que outro mundo e outra organización e outra sociedade é posible. Sabes? Eu estou preparada porque participo da organización, pero non é meu objetivo a organización. O sea, claro, pero eu estou situando antes de ese nivel, no sentido de que non, digamos, volvendo hacia atrás no tempo, non existiría unha persoa coas súas ideas se alguén non soubese dedicado, pues, non vou falar de que haya un libro que te revela os seus pensamentos, pero se alguén non soubese dedicado o seu tempo a transmitirlos. Pero eu fui parte deses alguén que se dedicaron. Te vou a poñer, por exemplo, o ensino galego. O sea, eu, desde os anos 70, estuvemos traballando por o primeiro método de lectura en galego. O primeiro dos libros editados en galego. O sea, pero eu non é a organización en sí. Quen conseguiu todo eso, que o sei evidente e que non hai volta atrás, o sea, que foron avances e pasos, foron grupos de personas que se auto-organizaron e que actuaron co ideario de acción directa, o sea, de diferentes partidos, de diferentes ideologías, pero que fixeron grupo e fixeron realmente posibles os cambios. Estou poniendo un exemplo, o uso do galego nas escolas, non? Pois douse movimento, douse unha situación, bueno, así que favoreceu despois a chegada da democracia, que favoreceu que eso se fixera extensivo e que se asimilara polas institucións, e eso se fixo xa unha realidade que non tiña volta atrás. Pero sí que foi pola autoorganización da xente. Cando foi o do Prestige, cando foi o da guerra de Irán, cando foi o de que foi o último que hubo dos Lex, a sociedade concienciada moveuse autoorganizándose. Detrás estaban ideólogos que movían filos, perfecto, pero esa sociedade arrimose a eses ideólogos e foi o aglutinamento da xente, o traballo da xente, o compromiso da xente que de verdad fixo posible pues eso, que non, se esa xente non estuvera, digamos, entrenada ou preparada para actuar en esos momentos, pues os de arriba podían estar, o sea, organizando moito que non. Pero creo que pasa é máis que estar en desacordo, o que hai que facer é estamos en desacordo cos términos, porque aquí falamos de organización, pero falamos generalmente eso, de organización de xente autoorganizada.
fundamental o posicionamento personal, non? É dicir, eu digo, eu ao mellor estaba predestinada para ser unha señorita de, o sea, dos pais, bueno, pero o posicionamento social o sea, o posicionamento personal e vivir de acordo con o diario te fai ter un papel social, sabes? E ser parte de todas esas organizacións e todo que está movendo, xa non te vai a resbalar, tú tienes que posicionar en momentos puntuales e con... Eu quería simplemente señalarte moi importante o decir, bueno, ter claro as miñas líneas de pensamento, que evidentemente houve que nas que me estudiou para plasmarlas, pero hai lecturas e hai, sabes? Non tengo utilizado que algún autor expuso a título individual e outros como organización, sabes? Sí. Eu simplemente non estou en desacordo con as cousas que estás dicindo, o sea, temas de independentismo, pois eu estou por defender o galego e a cultura e o propio, o sea, ter sentimento de identidade nacional, o sea, estou en esas, non? Ahora, independentismo, pero quiero decir, pero non sin faltar a nadie. Sí, que a mellor fai, perdón, no, só faltaba pero quero decir, a bandeira, en un momento dado eu podo usar a bandeira. Sí, En pero un momento parece que dado. detrás de toda esta lógica tamén do anarquismo finalmente é como a identidade nacional, de palabras túas agora. Sí, eso Temos que todos ver- os pueblos teñen que Pueblos ir e ás súas asociacións raíces, o sea, son cosas diferentes, pero en todo caso, pero sí, estoy comentando, estou un pouco aí tamén, pero... sabes? A ver, Pero despois, vamos deixar agora pois a mí non é o único objetivo a bandeira e a lingua. Ainda que a lingua a mí me parece fundamental. Pero por exemplo, a bandeira non dá o mesmo. Que sí, que eu vou a manifestación a mellor levo unha bandeira a un momento dado, porque me parece adecuado, pero me dá o mesmo. Me gusta a pirata. son varias cuestións. A ver, normalmente os povos que se queren a sí mesmos, que Galicia ten un déficit de que necesitan un problema de autoestima, os povos que se queren a sí mesmos, históricamente ese amor manifestouse en vontade de Estado, ata que non se invente unha fórmula nova, bueno, como se dixen os latinoamericanos, que existe, pero digamos que ese amor ten unha traducción, non é? E que amo moito o meu fillo, que se traduce? No cuidado do meu fillo, amo moito o meu povo, traduce a vontade de Estado, pero bueno, iso é o debate eterno da cuestión nacional, non? Eu o que quería falar é a cuestión do traballo individual organizativo ten unha dimensión psicolóxica importante. Eu poño unha comparación, eu son autónomo laboralmente, vale? Eu dedico a docencia de maneira autónoma, e son moi feliz, e creo que non podría ser de outra maneira, pero teño compañeros que me din, pois ser autónomo, estar pendente de si veñen clientes, si non veñen, si facturas, si non facturas. E digo, sí, pero son libre, non teño xefe, fago que quero, teño volta. E onde vou con isto? Que paralelismo ten coa política? Teño compañeros e compañeras que traballan moi ben sós, e ese é un valor efectivamente importante do anarquismo, dicir, non, é o individuo que coherentemente actúa no deserto, na cidade, na parroquia, pero non está ao alcance de todo o mundo, esa é a minha experiencia. Hai moita xente que, ademais, que o recoñece, que di, non, eu necesito a muleta da organización. Eu, se non teño a cuestión do galego que comentas, a cuestión de defender os dereitos lingüísticos individualmente neste país é heroica, porque te das conta que en cada contexto que tes, os teus dereitos son vulnerados. Eu, por exemplo, vivo nun concello que non recoñece os dereitos galego-falantes, expresas en castelano. E dar esa batalla individualmente non é da calquera, por moi revolucionario que sexe, poñerme a discutir coa señora da ventanilla
levantar un pleito por isto, o mesmo nos Sergas, o mesmo xa non digamos que ten fillos e fillas, pelexarse cos outros pais e que a profesora para que se respeiten os dereitos lingüísticos. Entón, eu defendo o cuestionamento individual e parece capital, pero a miña experiencia particular, agora contrastamos, non está ao alcance de todo o mundo. E moita xente di, non, tal normalización. Que veña aquí o sindicato, que veña aquí a mesa para a normalización, que veña a San Pedro e que me axude, porque eu só non dou. É aceptable, non? Sí, sí. E para iso a organización é tan importante. Sí, de feito, que, o sea, o ideal é todo. Quer dizer, a máis repertorios de acción, máis efectividade política, este é así. Pero eu tamén teño claro que sin esa organización detrás non. O caso do galego é un caso, de feito, é un caso que me toca de perto e tamén a cuestión da organización neste caso, con todo o reconhecimento para o nacionalismo, ten que estar aí. Aí foi o nacionalismo máis clásico, máis popular que non atacou de primeiro, que de feito sigue atacando. Sí. A mí me gustaría preguntar, por unha parte eso, analizando un pouco o contexto actual, bueno, veño en la Begueira, veo que somos amigos que están en Barcelona, falando con xente de Galiza tamén, ao final vemos que está pasando un pouco o mismo en todos os lados, que os movimentos sociais, as organizacións, tal, están cada vez máis frouxas, que un pouco, eu creo que eu comparto bastante a tua visión desto desa falta de compromiso, de disciplina, dese, como que comentabas, dese inspirador máis, desa victimización e tal. Nese contexto creo que temos que coller un pouco de perspectiva, ver o panorama e decir, vale, que facemos con isto, cales son ou como vamos a reorganizar isto para que funcione. Nese sentido, como o dixera unha persona tan pragmática, quería saber cales serían, bueno, por unha parte, si serán condicións para reformar ese movimento tal e como ti o entendes, e en que liñas debería traballar, é dicir, si debería traballar desde digamos, desde a contracultura, unha contracultura anticapitalista de centrarse máis niso, é dicir, de crear, pois, como que andabas tamén incluso grupos de senderismo que se fale de outras cousas, que tal, que cual, máis desde as necesidades materiais, de, vale, pois vamos a vivenda, vamos a decir, los sindicatos, vamos a tal, e como se podería tamén, digamos, ou si se debería centralizar todo iso de alguna forma, ou bueno, como imaginarías ti esa reorganización do movimento independentista hoxe en día en Galiza, e se debería ser, ou se debería estar conectado con outros movimentos a nivel europeo, ou como debería ser esa coordinación, digamos. Igual, sabes, no, que é unha pregunta tan concreta que necesitas saber, para ser respondida, necesitas saber quen van a protagonizar esa reorganización, quen o van a protagonizar, que están dispostos a dar. Porque isto como dice, bueno, vamos a abrir unha empresa, pero queremos traballar 3 horas ao día, queremos traballar 12, estamos dispostos a traballar o domingo. Até que punto te importa a tua vida persoal? Eu falo de mí, como Antón, eu estou, bueno, por a miña situación laboral, persoal, eu estou colaborando en todo o que podo, pero a medio gas, non estou como estaba hai 20 anos. Para levantar un movimento pequeniño desde abaixo, penso que fai falta xente que se dedique profesionalmente a iso, non cobrando, profesionalmente que teña como principal objetivo vital levantar un movimento. É a forma que se fixo toda a vida, creo que, se alguén coñece un exemplo histórico distinto que o diga, que non hai. Non falo crear opinión, non fomos intelectuais, nin escribir artigos na prensa, non, desde abaixo, mono de traballo, a levantar paredes, a coller o coche, a gastar gasolina. Desde dedicación total, desde a claridade de ideas, todo. Primeiro iso. E a respecto do que decía o Xian, eu penso que todos os repertorios que ti podes manexar favorecen. Cando non podes manexar todos os repertorios, pois tens que escoller, claro, cales son os fundamentais. Por isto a obsesión co tema electoral, non? Por exemplo, normalmente non voto, non? Non, hai que votar porque tal, por extrema dereita, pero vamos a traballar na carencia, non vamos a traballar sobre a xente que vote, que non vote, que se faz pasión. Non está mal, pero obviamente non quero que goberna a extrema dereita. Cal é a prioridade? Entón, ver as carencias.
bueno, por agora, de todo o que falamos, sobreviviron as redes de centros sociais, sobreviviron medios de comunicación, o traballo no Galiza Libre, se traballo militantemente, refírome, existen novas da Galiza, existen organizacións juvenis, non político, bueno, todo o que hai é máis que suficiente. Agora, cal é a disposición da xente? Pois esa pregunta. Entón, para ti, o punto fundamental sería crear esa militancia disciplinada, ¿no? Eso non é todo, non é fundamental, pero é o punto, ese para mí é o requisito previo, despois de todo o resto. Sabes, que como dicen, como persoa busca traballo, pero que só quer traballar 2 días a semana. Estás moi libre, podes facerlo, quero vivir, pero traballar só 2 días a semana. Certo, por poñer un exemplo banal, ¿no? Pero creo que se entende bien. Ou quero sacar unha carreira, pero bueno, só vou estudar domingos por la tarde. Pero creo que iso que o veo un cego, non? Porque temos o Estado que temos as corporacións que temos o pensamento social medio que temos, non é máis. E supoño que se pode aplicar ao anarquismo, ao comunismo, a todo o movimento rupturista. Creo que o feminismo é distinto porque xa aí creo que hai un movimento de placas tectónicas de fondo, das relacións de xénero, entón iso xa está movendo todo. Iso aí poño unha parte. Penso, polo que vexo de fora. Pero movimentos ideológicos particulares non debe ser contra. Bueno, é máis unha inquedanza que unha pregunta e en todo caso pregunta creativa, pero dado que tanto o anarquismo como o independentismo estamos en momentos de, bueno, de fluxo, ¿no? E dado que probablemente teñan bastante complementariedade, por lo menos aos últimos militares do movimento independentista foi en lógicas perfectamente asumibles por o anarquismo, que modos pode haber de complementariedade? Estamos débiles, ¿no? Aos dos momentos, hasta que punto se está dando, se podría dar complementariedade entre os dos momentos. Porque hai que resolver un debate de fondo, que eu considero que o independentismo é unha idea moito máis xenérica que o anarquismo, entón digamos que un contenedor no que caben moitas cousas. Entón é un movimento, como se digo, transversal, que de por sí permite agrupar. Cando hai anarquistas que poden dicir, bueno, porque o fundamental é esta ideoloxía, esta filosofía, que entendan que se pode dar colaboracións máis puntuais. Eu entendo que se pode ser independentista e participar anarquista e participar do independentismo como un militante máis. Considero que hai un nome e uns apelidos para entenderlos. Non quero falar de importancia, sino de fases dun proceso. Como, non sei se nos gusta a palabra democracia, pero considero que moita xente podemos ser demócratas e traballar coa democracia, os dereitos, os dereitos fundamentais, de expresión, de reunión, etc. E facer un percorrido moi longo xuntos. Entón, eu penso que se pode evitar por unha república galega, se penso en chaves de Estado, e cada un ter os seus propios repertorios específicos para buscar. Eu non me defino, antes estaba en a cuestión de definición, eu son de esquerdas, intento ser revolucionario, non me defino, non teño apelido concreto, vale? E chega que agora, entón, bueno, podo ler sin prejuízo moitas cousas distintas. Penso que se pode traballar, sí, pero pues, legitimamente pode haber un libertario que diga, no, fundamental é ter aquí unha central hospitalista forte, fallar a alto círculo, ideas anti-autoritarias, e non quero traballar por xente autoritaria, porque obviamente, claro que hai autoritarios en Argentina, non vai haber. Porque se ti queres construir un país vai haber de todo. A excepción do que ti queiras excluir, non? Que entendo que serán, pois, racistas, imperialistas, supremacistas, pero fora disso, vai haber de todo. Pero que vivo no rural, daste de conta que se queres traballar socialmente, tens que trazar unha pequena liña de exclusión e despois traballar con todo o mundo. Non atender moitas categorías ideolóxicas. Ter unha liña vermella en certas cousas, bueno, pois eu non paso porque fagamos traballo asociativo en español. Eu non paso porque se teña respeito polo fascismo, pero fora, sí, o antifascismo xenérico. Pero eu teño esa idea ampla do diferentismo, que non é o que hai que ter ese. Creo que esa conferencia xa será. O feito que falemos de libertario xa é eso. Pero por eso non. Eu nunca falei de mí como anarquista, vamos. Como nacionalista tampouco. Que decir, non? Pero ese movimento práctica libertario tamén entra dentro do independentismo, porque tampouco. Porque tamén este exemplo é un independentismo concreto, digamos.
Sí, efectivamente. Despois, claro, os movimentos desenvolven, se veñen conflitos concretos e hai que expostarlos. Se pode dicir, bueno, que eu con este perfil teño solo de incomodidade, non? Ou é incompatibilidade. Iso tamén é un envellecemento histórico, sabe lo mellor, non? Todas esas duplas militancias de anarquistas, socialistas ou galeguistas libertarios, todo misturado, non? Militando en diversas organizacións. Era un conflicto, pero había espazos que daban, toda a rede do independentismo non é máis que acciones libertarios, con unha estrategia máis ampla. Básicamente lo mesmo. E digo eu que participo de varias cousas do independentismo, como libertario, por supuesto. Bom, non sei se estamos a hablar, saben cousas novas, pero non sei se estamos alargando moito, se queremos. Facemos así como se hai máis cousas, collemos unha ronda e se non, pues fechamos. Como alguén quería comentar algo máis, non? Mira, contando que a mí me parece que son incompatibles o anarquismo e o independentismo. En primeiro lugar, porque o independentismo o que pretende é facer un Estado independiente. Evidentemente, porque senón é anarquismo todo. Si o que pretendemos é pasar do Estado español ao Estado galego, estamos no mesmo, que é facer unhas formas máis pequenas do mesmo sistema. República ou monarquía siga tendo un poder dictatorial sobre o resto da sociedade. Entón, digamos que en puridade non ten nada que ver eso con uns principios anarquistas de carácter asambleario ou de comunas que se autoorganizan. O sea, non ten nada que ver. O sea, de feito, temos unha historia aí atrás que foi Cataluña, que na época de Companys, que pasou despois con Companys, que o propio primeiro defendeu os anarquistas, e había un entente, e cando chegou un momento que había dous poderes que se desafiaban, Companys non tivo ningún problema en dar caña aos anarquistas. Entón, que pasa? Porque se impón a idea de Estado por riba da idea de comuna libre. Entón, pode ser digamos, unha colaboración en cuestións puntuais, como decía a compañera, da vida diaria, pero ao longo prazo son absolutamente incompatibles. O sea, o independentismo o que pretende, falabas ti antes de reivindicar unha república. Bueno, unha república, a 1234 era unha república. Que pasou? Non ten, para mí non ten, digamos, un equivalente. Decir, bueno, pues un anarquista pode traballar con unha xente de cara ao independentismo. O sea, creo que son dúas realidades opostas. Entón, e dá o mesmo que se esa república que se esa monarquía. Eu a pregunta plantexaría de outra maneira. Eu plantexaría, houbo independentistas anarquistas na historia? A pregunta plantexaría de outra maneira. Houbo independentistas anarquistas na historia? Esa plantexaría. E se os houbo, son interesantes socialmente, como traballaron eles? Apartaron a... Non respondo. Eu collería a pregunta. Se houbo independentistas anarquistas? Eu coñecidos, traballei con eles. É interesante no que aportaron? Si, é interesante, para mí. Pero quen? Quen? Home, se que non son famosos. Claro, os teóricos anarquistas, quen? Non falo de teoría, falo de xente que traballou independentistas e anarquistas de base. E se o que aportaron foi interesante. Os comandos autónomos anticapitalistas foron interesantes ou non no País Vasco? Pero, a ver, estamos a falar dunha cuestión finalista. Con carácter finalista, o anarquismo e calquer forma de Estado son incompatibles. Sí, obviamente. Claro. Entón, outra cosa é que en determinados momentos e puntualmente se pode colaborar en cousas deste momento.
Pero, de cara ao futuro... Unha pregunta, perdón, por precisar, é que é moi vago o que fala é demasiado vago. No anarquismo, o poder territorial galego, como se vai confederar? En que ámbito? En que ámbito? Na Asamblea. E a Asamblea que ámbito territorial tuvo? A Asamblea vai crecendo. Ata que ámbito? Hasta Galicia. Ah, ata Galicia. Sí. Ou ata Madrid ou ata Lisboa? Despois de Galicia iría a Madrid. A Madrid, non a París nin a Lisboa. E despois a internacional. Vale, pero a segunda instancia despois de Galicia sería Madrid, ese é a vosa perspectiva. Ou sería Lisboa? No, sería o mellor León. Serían comunas extendidas en todo o Estado, que serían representantes de cada entendo que quere decir. A democracia directa tería ámbitos territoriais. Sí. Pero a cuestión é, para saber se hai identidade nacional ou non, saber cal é o ámbito territorial no que se exerce ese poder, esa é a miña dúvida. É indefinido, é indefinido. Vamos a ver. No, pero para empezar, non falemos de poder. Para empezar, non falemos de poder, porque entón estamos quedando na trampa de todos os partidos marxistas e de todos os partidos de dereita, extrema dereita, de todos os partidos. No momento que falas da palabra poder, estás quedando precisamente no vicio de que alguén exerce un poder. Non, hai acordos. Entón, falemos de acordos. Cando se fala do anarquismo hai que falar de acordos. De feito, nos congresos para sacar adiante as ponencias se chegaban a acordos. Cando había disenso, xuntábanse os grupos que se chegaba a un acordo disso. Entón, non falamos de poder, porque quedamos na trampa de imos camiñando cara a esa idea que estamos. Un exemplo na posturrera, no movimento guerrilleiro, todos iban ao mismo, e aí había todos, no movimento guerrilleiro. Cando a través do Partido Comunista se impón o poder do Soviet, se cargaron a todos os que non pensaban como eles, na mesma guerrilla. Efectivamente, e aparte acabaron con a guerrilla. Podemos dedicar a persona moderada a falar. Perdón. É que xa o tema... Xa está. No, si vou dar unha palabra, pero digo para organizar a palabra. A ver, claro, eu tamén te respondería, pero claro, non vou responder para non coller agora a palabra. É evidente que non hai unha compatibilidade total de ideas e por eso estamos aquí, por eso a mí me parece interesante esta mesa en concreto, non? Mas, teño, creo, a túa, Dani, en principio, e despois, a túa tamén, pero como xa falas, podemos ir retomando. Eu tamén quería decir algo, se podo, despois, pero vamos por aí. E se pode ser, parecía que non había nadie, ao final hai barullito, entón pido máis ou menos concreción. Eu creo que nestas conversacións sobre a cuestión nacional e a xuntanza do anarquismo e independentismo estás cercando moito a cuestión na perspectiva independentista estatal como única vía da defensa da cuestión nacional e dos povos galegos como parece as funcións generais. A cuestión que non é a única vía e non é a única vía e a vía que tomaron a xente que foi anarquista e que defendeu os procesos independentistas ou loitou por a pervivencia da cuestión nacional e da cultura dos povos. A xente que traballou por esas cuestións non estaba en prol de crear un Estado galego, unha república e todo iso. Traballaba por defensa da cultura e denos esas cuestións puntuais nas que a colaboración era necesaria, pero non traballaba sendo anarquistas defendendo un Estado, que evidentemente de base iso é incompatible. Por lo tanto, sí que existían anarquistas que foron independentistas, como Puedo hai e como tenía amigos que son anarquistas e independentistas, pero no senso e na cuestión de non defender un Estado propio galego necesario, sino a máis largo plazo a defensa da cultura e a defensa dunha organización do territorio que nese futuro habrá que ter en conta que a organización dun povo como pode ser no ámbito territorial de Galicia tamén inventado polo imaginario que se propón a organización estatal en xeral do que son os estados que propician unha organización de unha identidade de nación propia, a identidade do español, a identidade do povo galego e que esa identidade é a que crea a necesidade de ter un Estado propio. Hai que ir ter unha crítica sobre como esa sociedade se dá e como a súa identidade se dá desa maneira,
pero que non ten por que ser en prol dun Estado, sino unha defensa dunha cultura, e ese independentismo non é. Falamos de nación, non de Estado. Sí. Bueno, aí está. Vamos a Defensa da cultura e a nación é outra cuestión diferente, porque decía de que o Estado é o que crea a idea de nación pola organización que é o mesmo xénero. Así que, pues, bueno, iba a decir unha cosa semellante, estou totalmente de acordo que non hai que confundir o concepto independentista con reproducir o Estado, non é necesario. Evidentemente, a maioría de unha independentista non quer ser un Estado propio, pero non é a única, a histórica e actualmente hai os modelos non totalistas. Comunidades que se desgajan, culturas que se desgajan un Estado e non reproducen outro Estado, e creo que ese é o proxecto anarquista ou libertario, e ademais creo que sí que houve moitos, o mundo independentista ou arreglista, o mundo libertario ten moitas concomitancias, desde Bakunin, que ven o movimento de liberación nacional previamente a internacional, e que sempre ten un discurso de liberdade, ¿no? De autodeterminación, liberalización e tamén, posteriormente Kropotkin tamén, así, cabezas, as primeiras espadas, digamos, da teoría libertaria, sempre tiene sensibilidade con esto, e además as experiencias concretas, desde falar nos anos 20, 30, con moitos que decían de xa, de moitos militantes que están nos mundos, incluso no Partido Galeguista e na CNT, houve moitas figuras, houve moitos momentos de colaboración entre o mundo libertario e o mundo anarquista, pero ademais, sobre todo, a partir dos anos 50, 60, de todos os procesos descoloniais e cargas de liberación nacional, houve un montón de organizacións anarquistas declaradamente independentistas e que se morían tamén. Independentistas. As Catasuna en Euskadi, desde os anos 70 aos anos 80, en Galiza a Arco da Bella, recientemente Negras Certezas. Bueno, un colectivo tamén anarco-independentista catalán que é moi en procés. Podedes actuais como EMPAT a apoiar un proceso independentista ou en unha oportunidade para bueno, aí xa nos dan outros temas, como pasarlo de forma, digamos, instrumental, menos de desmonecemento, como un momento de confrontación co Estado donde son representados por un papel precisamente para que se propulse o propio Estado. Eu creo que ainda que só sea como un momento brutal donde os anarquistas vamos a pasar sea participantes, pero que ademais eu personalmente creo que debemos estar no momento independentista e creo que hai experiencias históricas das que tirar os pelos e moi antigas. E logo, bueno, vamos a meter aquí, pero eu creo que debemos problematizar máis ben o concepto do poder do anarquismo, porque creo que estamos contra a dominación, pero non contra o poder, e creo que sempre tivemos desde os anarquistas como un discurso moi simplista sobre o poder. Creo que o poder existe, está en intervalo de relación personal e relaciones colectivas, e creo que hai que repensar o concepto de poder, de poder popular ou de contrapoder incluso, pero non rexeitarlo, porque o poder está aí, queremos que non exercelo como anarquistas tamén, e é desexable exercelo, pero non poder en termos de dominación, de sumisión do outro, sino un poder generativo de aquí como xente estamos, podemos, se nos paramos un desahucio, é un poder que se enfrenta ao poder. Entón, creo que é interesante non desbotar o concepto de poder, sino analizar en termos críticos. Non sei se... Sí, tú querías decir algo. Sí. Vale, non sei se había... Falando de eso de poder. Sobre que hai o tempo vai brillando. Ti querías decir algo máis? Alguén máis? Eu quería decir algo tamén? Parece che dicir antes? Bueno, eu como che vou responder unha cousa, falo un momento e agora despois aquí falo e fechamos así, parece. Porque son puntual. Efectivamente, estou de acordo con Antonio antes apuntaba, hai que ir ao detalle, non é unha cuestión casi de carácter sociolóxico, non? Eu tamén me perdo moito nas abstraccións. E a cuestión de poder, no traballo teórico, efectivamente parece unha pérdida de tempo, porque o poder non é máis que forza.
que aplicar forza. O poder é músculo. Todo depende de que músculo queres facer con unha mani ou nun movimento, entón tes unha metralleta ou empuxar un poquinho para abrir a porta da pupa, pero a pupa é facer músculo e iso é poder. Pero bueno, no caso catalán, creo que eso foi unha evidencia contemporánea de unión total do anarquismo independentista. De feito, hai un vídeo circulando en YouTube cando critican todos os propios anarquistas cataláns, que digo eu que serán anarquistas porque o din eles, cando critican todo o vídeo este de yo votaré, ¿no? Era a campaña era yo votaré, per tú e tal, parecía unha serie de caras, ¿no? Tamén xente das CUP estaba nese vídeo, institucional, os anarquistas fixeron yo non votaré, ok, mas esa xente toda tamén fixo a campaña de queremos un estado propio, non, queremos unha Cataluña independente, sí, e pedían ese voto, eso tamén eran anarquistas. Hai uns amiños só. E casos galegos hai uns cuantos. O libro de Eliseo de Dionisio dá uns cuantos nombres, e aí Dani tamén ten algún folletín. Pero bueno, despois, evidentemente, e eu xa no persoal, efectivamente, esa idea do independentismo existe, de feito, Antón acabo de colocar aquí. Eu, honestamente, como non nacionalista e como independentista, libertario, a miña dificultade tamén, se quero ser un pouco serio, está nese xa, e entón que porque efectivamente a miña experiencia con traballos en movimentos anarquistas ou libertarios é moi vaga e, por outra parte, o modelo sempre é nacional e non vamos a ir ao exemplo clásico da CNT, que é o exemplo clásico, é Silvio, que temos como dixo Manuel Fraga, temos un estado na cabeza, todos, non só ele, todos temos un estado na cabeza, algúns teñen outros teñen outros, e unha dificultade que eu creo porque hai que, isto non quere dicir, entón, pagamos un estado, non estou aí, mas temos esta dificultade teórica tamén e que levamos á práctica, que eles resolven desa forma, bueno, claro, podemos non querer esa fórmula, mas non temos outra, tampouco. Sin caer aí, non temos outra proposta. Concordo con toda a cuestión de asamblearia, etc. Hai poucos exemplos, moi vagos. Mesmo estando a favor. Non sei se queres fala tú. Eu quero insistir no de poder. A ver, eu penso que as palabras e a linguaxe do ser humano conforman unha serie de actitudes e comportamentos. Entón, o poder nos movimentos dictatoriais, tanto de dereitas como de dereitas estatais, tipo stalinismo, leninismo, de alguna maneira basease, fundamentase na palabra poder e ter o poder. Esa mesma perversión aconteceu na Guerra Civil Española ca cúpula da CNT en plena guerra, porque acabou asumindo que eles eran o poder e estaban en contra das bases da propia organización, desoindo todo o que decía que o que non se podía facer era servilismo estatal e demais. Acabou como acabou todo, non? Non vamos a entrar no que foi aquelo e todo o dolor que pasou a organización precisamente por esa renuncia que se fixo, porque primeiro había que ser antifascista e había que defender un contrapoder frente ao franquismo e demais. Entón, reflexionemos sobre todas as revolucións. Antes falastes de Nicaragua, creo que de Nicaragua, evidentemente, como empezou e que foi un movimento social e como esa cúpula, exercendo ese poder, acabou con todo e acabou ca sociedade e acabou co país. A Revolución Portuguesa sabemos como acabou, non falemos xa da Revolución Rusa, porque sabemos, senón que lle pregunten a Néstor Magno como acabou el, como acabaron os seguidores del, etc. Entón, quero decir con eso que non intentemos redefinir
unha palabra como poder, porque acabamos caendo na trampa dos que queren exercer o poder. É dicir, el gobernar independientemente por riba do povo, independientemente de tal. Entón, eu estou o poder popular, pero precisamente o poder popular, quer decir, o poder do povo, non o poder dunha cultura. No, eu sou moi práctico, importan moi relativamente as doutrinas políticas e os termos. A cuestión é, o debate interesante que vexo entre anarquistas e independentistas é o principio de autoorganización. Se o povo galego se debe autoorganizar ou debe inserirse, por eso nos preguntaba do ámbito territorial das asambleas. Se o povo galego debe ter dinámicas políticas sociais propias, con propias estruturas, tenemos institucións, entidades, ou debe depender de dinámicas internacionais. E se son dinámicas internacionais, se deben ser dinámicas internacionais españolas, ou portuguesas ou francesas. Aí é a cuestión. Pero o que quita a cuestión é, o povo galego debe autoorganizarse? Si non. Debe federarse como outros povos? Si. Por que cos españoles? Esa é a cuestión para mí das décadas que vengo. Si non hai grandes sorpresas, que nos vemos co pastel de gobernar un territorio dentro de 10 anos, que non creo, pensar. Eu para mí ese é o quita a cuestión. E despois, a miña... É que, claro, as palabras son tan tentadoras que nos engañan. A miña as cuestións doctrinarias, por exemplo, pódese ser marxista e cristiano, como foron en América Latina. Quizá doctrinalmente non. Agora, vamos aos casos concretos. Foron interesantes, aportaron a millora das súas sociedades. A miña é o que me interesa. Estes curas guerrilleiros aportaron as súas sociedades ou non? Se o capital e o evangelio casan ben, eu creo que non casan nada ben. Non é o que máis me importa. Bom, pues, se vos parece, podemos fechar aquí. Eu estou moi contento de que houvese así debate antes e tamén este, porque ao final este é un pouco tamén a razón deste tema, non? Entón, nada, algo aviso, algo así? Sí, temos un aviso de agora, bueno, invitamos a todo o mundo a que quede por fin. Agora as dúas temos xantar vegano, entón, bueno, se queredes quedar maravilloso. E tamén temos a barra, se queredes tomar un vermú